Presente eu a Luz Méndez, pero como eu teño unha satisfacción especial en poder facelo, sí que vou ocupar un par de minutos coas miñas palabras. Non sabería decir en que ano nos coñecemos, pero desde logo algo máis de metade da vida dela, sí. Por tanto, xa levamos aí algo máis de 3 décadas compartindo primeiro, bueno, coñecendo que sendo profesora dela na facultade, pero despois, durante todos estes anos, compartimos moitísimo máis, sobre todo porque Luz é das persoas incombustibles que sempre se animan a un reto máis e nunca din que non, e ademais porque ela mesma é capaz de imaginar moitos outros retos en que involucrar a todos os que teñen ao seu redor. Ela, como saben, é lingüista de profesión, nunca abandonou un interese pola investigación lingüística, a pesar de que a vida unha vez se levou cara ao ensino universitario, entón, efectivamente, eso formaba parte tamén do que había que facer, pero tamén a levou cara a un uso profesional dos seus coñecementos lingüísticos que a tantas outras persoas afastaron do camiño da investigación. Non é o caso dela, ela compaxinou o seu día a docencia, co traballo como lingüista na TVG, con o seu traballo como investigadora en distintas facetas da lingüística e da filoloxía galegas, e tamén o seu traballo como membro correspondente da Real Academia Galega na sección de onomástica, na que traballa moito de maneira moi continuada, non? Quero dicir que aparte de todos estes arillos en que nos envolve os demais, unha vez son os nomes xeográficos, outra vez son os xentilicios, outra vez é a onomástica, tamén ten un tempo para dedicarlle a tenza das viñas de Ribadavia coa edición filolóxica e o estudio dese texto, etc. Non? Entón, esa persoa sempre animosa, sempre animante, rigorosa no seu traballo, multifacética, é a persoa que nos vai falar hoxe. Non? Hoxe vai nos falar centrada en resultados do seu traballo como lingüista da TVG, con este tema sobre registros e modelos de lingua nos espazos de producción propia, que é algo que a todos nos preocupa, preocupanos os lingüistas, justamente esa cuestión dos distintos registros e modelos de lingua, e preocupa a cidadanía que necesita verse reflectida no, no, na lingua que se fala desde a Televisión de Galicia, a lingua ou de calquera outro medio, enténdase, que nunca é plana, que nunca é única, que é ela mesma multifacética e que ten que adaptarse a distintas situacións, a distintas circunstancias, a distintos públicos, etc. etc. Por tanto, ela ten a palabra. Eu non vou poder quedar a toda a súa intervención, por tanto, vou sair agora desa mesa porque teño que facer outra cousa a continuación, pero pedinlle a Luz que fose ela mesma quen despois abrise o debate e que ela mesma se coordinase. Porque ela pode tamén con todo. Moitísimas grazas, Charo. Acabas de poñerme moito máis nerviosa do que viña, porque xa, bueno, en xeral non estou afeitísima a estas cousas, pero por riba, con tantas flores, non teme quedar mal. Bueno, na presentación desta xornada exprésase que se pretende analizar o panorama actual do emprego do galego nos medios de comunicación públicos, pois enténdese que desempeñan un papel fundamental na normalización da lingua galega e na cultura propia de Galicia. Tamén se di no texto de presentación. Non teño unha sola diapositiva. É que xa o sabía eu que me iba a pasar isto. Teño aquí, teño aquí. Déxame. Que só ten esta. Claro, é que non teño así. Bueno, sinto moitísimo porque bueno, teño uns vídeos que podo ir poñendo. Bueno, iba a facer un PDF. O sea, fixen unha versión, eu traballo en Mac, unha versión en PowerPoint, que é programa que no Mac non, bueno, non tal, iba a facer un PDF, esquecinme, pero teño os vídeos por aquí soltos e algunha imaxe. Pon o vídeo que abaixo o meu ordenador é Mac e converto un segundo. Mientras Vale, o vídeo levas aí, sabes cal é o? Chámase lingua, medios e dobraxe, dentro buscas Razas. Ben, tamén neste texto de presentación da xornada se fala de que se quere facer un análise das diferentes dimensións e dos desafíos que aínda están pendentes. Por iso eu nesta intervención quero facer unha revisión da presenza das distintas variedades lingüísticas nos medios públicos para determinar como inciden estas nos modelos de lingua e nos estilos que chegan ao espectador e así detectar algunhas deficiencias que seguramente aínda son moitas, pendentes de solucionar despois de máis de 30 anos da creación da Compañía Radio e Televisión de Galicia. O papel normalizador da televisión e da radio galegas, os medios públicos autonómicos, están especificados xa na súa lei de creación do ano 84, onde se indica que teñen como misión o servizo público consistente na promoción, difusión e impulso da lingua galega mediante toda clase de emisións en lingua galega. Tamén máis recentemente, cando a antiga compañía, por exigencias legais, se converteu en corporación, no seu mandato marco repítese ese obxecto de servizo público, recálcase nel, e dice que as distintas canles deberán promover e dinamizar a lingua galega. Pouca variante hai entre unha lei e outra, simplemente que na segunda lei, nesta máis recente, fálase de dinamización, cousa que a primeira non recollía. De calquera xeito, esta lei ten sido cuestionada no aspecto do seu tratamento da lingua, porque, bueno, por xente que cree que a pon en posición de desvantaxe por non fixar accións estratégicas que suministren a defensa e promoción dela. Porque iso produce, ademais, un desequilibrio da función do Estado autonómico na medida en que non avalía o tipo de información e de obxectos culturais que aseguran o acceso á información, á calidade e á diversidade cultural e lingüística do audiovisual transmitido na radio e nas televisións públicas. A delimitación da área de traballo desta exposición, é dicir, a produción propia, tamén a quero facer previamente para que quede claro por que escollín esa parte da produción televisiva e non a dobraxe cando lle dá título a esta xornada. Tiña un gráfico monísimo onde se ve a proporción de. A ver se levou o meu pen, claro, non teño nada neste momento. Bueno, onde se ve a proporción de produción propia, produción allea e produción coproducción, en palabras da lei que nos dá soporte na actualidade. A produción propia, supoño que moitos de vos xa o sabedes, pero fai unha pequena revisión, abrangue tanto a produción propia interna como a produción propia contratada, que é aquela que se encarga fora, pero sobre a que a televisión ten todo o control, tanto de elaboración como posteriormente de emisión e os dereitos sobre todo o produto. Así a grandes trazos, non? A produción propia interna é a que se fai alí con medios de alí e que non sae para o exterior no sentido de producir beneficio ou mobilidade económica social, non? A produción allea é aquela que bueno, xa me perdín, porque como non teño o guión. Bueno, falei de produción propia interna contratada que se fai con medios de fora, pero con moitas veces recursos tamén da propia televisión. A produción allea é a que se fai con empresas de fora, Basicamente é a que atanxe a dobraxe, e a coprodución son aquelas obras que a televisión pon unha parte do capital xunto con outras entidades e ás veces adquire determinados dereitos de explotación sobre eles. Nese maravilloso gráfico víase como só o 4% da produción actual é allea. É dicir, nese 4% de produción actual entraría a dobraxe se esa produción non estivera feita en galego. Esa foi unha das razóns que me levou a escoller a produción propia como tema da miña intervención. Outra razón foi que nos máis de 30 anos que eu levo traballando nos medios, dediquei moi pouco tempo á dobraxe e moito máis á produción interna, é dicir, a informativos, basicamente, e a programas desta televisión. Pero, sobre todo, porque como estas partes teñen un número de horas moi grande dentro da emisión completa da televisión, creo que elas son as que deben ser as xeradoras dos modelos de lingua para toda esta produción que se contrata fora. Ou, polo menos, eso é o que resulta normal no resto das televisións. Ese 96% da produción propia, evidentemente vai dar unha maior variación de situacións de lingua, un concepto da sociolingüística sobre o que vou tratar agora. Sobre variación hai moitísimas páxinas escritas no galego. Pero, por iso, antes de centrarme nos rexistros e nos modelos propios da nosa programación ou que deberían ter a nosa programación, como se anuncia no título, quero facer un repaso sucinto por outros tipos de variación da lingua e a súa presencia nos medios. A lingua non a falan igual todos os usuarios e esa variabilidade non pode escapar as emisións nos nosos medios públicos. E esa variabilidade depende de distintos contextos comunicativos, de factores xeográficos, socioculturais, etc. Atendendo a isto, moitos de vos xa sabedes algo de lingüística, saberedes que hai tres grandes áreas donde que se clasifican as variedades da lingua: a diatópica ou xeográfica, a diastrática ou social e a diafásica ou de contexto. Estes tres eixos tenden a confluir entre sí, segundo se considera hoxe, consideran hoxe a maioría dos autores, porque da variación dialectal e da variación do contexto caracterízanse as falas segundo a situación comunicativa. Vamos a ver agora, e vamos a ver que estou totalmente descolocada sin o... Vou facer agora unha pequena repaso de como estes distintos tipos de variedade apareceron nos medios de comunicación e que lle ofrecen ao modelo de galego estándar, que é o que se espera para os nosos medios. As variedades xeográficas corresponden aos distintos dialectos, son esas maneiras de falar que a xente ten nun área concreta, polo que os falantes se recoñecen entre sí e se identifican. A ver se... Creo que sí. Gracias. Bueno, paso aí todo. Ben, bueno, vou máis ou menos por aquí, onde, bueno, vedes esa interconexión que se produce entre todas as variedades da lingua. Confluen casi todas, segundo se considera hoxe en día, o sea, tenden a confluir nas variedades diafásicas ou de contexto, é dicir, os rexistros ou estilos da lingua, e todas condicionan o idiolecto do falante individual. O uso das variantes diatópicas, que, como decía, é a que son as que nos clasifican no territorio, realmente, seguindo unha serie de pautas, unha serie de características fonéticas, morfosintácticas e léxicas, é un tipo de maneira de falar que tende a... Perdeuse totalmente a resolución, bueno, isto non interesa moito. É un tipo de fala que tende a restrinxirse en moitos momentos da vida, porque cando saímos do noso ámbito evitamos falar da maneira que nos identifica máis como falantes dun sitio concreto. Tamén se modifica a medida que variamos de situación social. Si os nosos ingresos van sendo maiores, tendemos a restringir a maneira de falar local, normalmente, sobre todo en situacións máis formais, e a medida que aumenta a formación. Dado que a televisión lle dá voz a persoas de distintas partes do territorio, en principio deberíamos escoitar constantemente todas estas variedades de lingua, pero veremos que en realidade hai que matizalo, porque a participación do público xeral está moi limitado nos programas de televisión, pois acuden ocasionalmente en determinados tipos de programa porque os entrevistan ou porque participan como público ou porque son persoas famosas e recoñecidas e as van entrevistar, pero pouco máis, algunha intervención nos informativos para dar a súa opinión sobre un tema, normalmente sen moito interese fora dunha área concreta. Neses contextos, todas as variantes dialectais desas persoas vanse ver limitadas porque se van a encontrar en situacións pouco relaxadas, non? Porque teñen moitos máis espectadores dos que teñen habitualmente, porque unha cámara diante, todos sabemos que sempre nos impón. Ocasionalmente, ao longo da historia da televisión, houbo mostras das distintas variantes xeográficas que isto non me coincide. Como no programa As de Ouros os distantes 90, onde houbo unha reportaxe sobre a lingua extremeira de Armixende, unhas características moi particulares e sorprendentes para a maioría dos falantes galegos, unha pequena sección no programa Cazador de Palabras, que está aí por debaixo e non se ve, e o famosísimo Ben Falado de Xesús Ferro, que ofrecía constantemente mostras das distintas falas. Non sei onde están aquí. Non funciona, aí había un vídeo do Ben Falado. Isto con respecto á presenza de galegos en xeral, porque moitos lembrarán que hai uns anos foi polémico que unha presentadora de informativos, en concreto informativo a revista, usase a geada e o seseo, e o que daquela puido xerar un debate interesante sobre o estándar oral non pasou de unhas cantas opinións vertidas nos medios prácticamente, fundamentalmente nos xornais, e que non tivo máis trascendencia. A rapaza tivo que deixar de usar a súa variante dialectal, ou polo menos algún dos trazos máis significativos, e todo volveu ao carreiro habitual. Nos medios públicos tamén pudemos ver obras de ficción en que se lles quixo dar oco a algunha das variantes dialectais. Non foron moitos os casos. Pouco máis coñezo que Mareas Vivas, que é o que a todos nos ven na mente, sobre todo todos os de certa idade, pero tamén houbo outros intentos, sobre todo nas películas de Ignacio Vilar, aparte do Ben Falado xa mencionado, que é outro tipo de programa, non? Quizáis se pode incluir aquí, vou arriscar así un pouco, aínda que non é ningún filme, ningún programa, ningunha cousa Independente o personaxe de Joao Simoes, que fai Touriñán imitando a un portugués. Hai quen vería pois eso como unha variante do noso sistema. Aínda falta que se estude en profundidade estes intentos de reproducir as nosas variantes dialectais na ficción. Evidentemente, os guionistas encontrábanse coa dificultade de elaborar un guión con fidelidade no dialecto e aínda máis complicado. Os actores de procedencias diversas debían conseguir reproducir a lingua dunha zona que non era a súa moitas veces con certa verosimilitude. Sobre o uso das variantes dialectais na ficción, no que non vou profundar demasiado, hai no ámbito catalán estudos a este respecto que nos achegan conceptos interesantes que temos pendentes de analizar, como o estudo do noso coloquial mediatizado e a súa relación cas variacións autodiatópica e alterdiatópica. O coloquial mediatizado, que é a lingua oral propia dos medios de comunicación, baséase no termo oralidade mediatizada ou oralidade finxida, que moitos dos que traballan en literatura mellor coñecen ben. Tamén se utiliza moito no ensino de linguas e na traducción, o concepto. Foi introducido polo medievalista Paul Zumthor nos anos 80 en estudios sobre poesía basicamente oral. É un dos tres tipos de oralidade que el establece, xunto coa oralidade pura, que é aquela que non ten ningún tipo de contacto coa escritura, pode ser pois a oralidade de cando cantamos unha canción popular, que non aprendemos porque a vemos escrita, sino porque yo hemos cantado a alguén, é a oralidade mixta, que é aquela que se establece por medio da escritura. É dicir, se eu recito un poema meu ou de calquera outro autor, é unha oralidade, pero está previamente registrada nun papel. O coloquial mediatizado, que volverei un pouco máis adiante sobre el, creo que me parece de moito interese, sobre todo pensando na ficción galega e na dobraxe. Paloma e Montserrat, dous autores cataláns, afirman que os estudos que se realizaron sobre a lingua das series de ficción en Cataluña conclúen que verosimilitude, situación comunicativa e normalización están, en certa maneira, en conflicto. Pois se a lingua segue a norma e esta non acompaña o uso, pode ser necesario para a normalización, pero non vai ser verosímil. Se a lingua é máis ou menos informal do que amosan as situacións comunicativas, a verosimilitude desvirtúase. E, finalmente, se a lingua se afasta dos requisitos intrínsecos á canle audiovisual, neste caso, os medios públicos que teñen que ser normalizadores, se a lingua se afasta eses requisitos, tamén se resente a verosimilitude. En este contexto, no que conseguir unha lingua verosímil no coloquial mediatizado, no que se introducen eses conceptos de variación autodiatópica, que é a modalidade lingüística, estou un pouco aturullado, na cal o actor fala na súa propia variedade dialectal, e a variedade alterdiatópica, na que se produce cando ten que reproducir a variedade dialectal do personaxe que non coincide ca súa. A reproducción da variedade dialectal na ficción, aí ibades vendo un pouco máis, xa o dixen todo. A reproducción da variedade dialectal na ficción é algo moi difícil e moi valorado no audiovisual de outros lugares. De aí a figura do dialect coach, creo que antigamente lle chamaban director de diálogo no mundo anglosaxón, e na enorme cantidad de recursos online que ofrecen as universidades, fundamentalmente americanas, sobre como aprender un acento, que creo que é moi usado en todo o audiovisual. Venme a cabeza aquí ca idea do dialect coach, pois a época de Mareas Vivas ou o recente Fariña, no que casualmente coincidía a mesma persoa, como estou nerviosa non me vai sair o nome, Rosa Moledo, creo que se chama, que adestrou ou axudou aos actores e os actores e os guionistas a reproducir esas variedades que querían ofrecer. nos filmes. Aquí dispoñemos do proxecto AGO, a ver se, bueno, é igual. Tomade nota se queredes para miralo, donde temos tamén un número considerable de grabacións de distintas zonas de Galicia, onde podemos escoitar, si non queremos aprender, porque non todos necesitamos reproducir esas variedades, os nosos distintos falas e modos de falar. Un análise dos discursos emitidos nos filmes e series galegos atrás mencionados. Bueno, quedábame dicir que nun artigo de Fernández Rey, non recordo ahora o ano, el mesmo comenta que os actores desa serie de Mareas Vivas e os guionistas, e tamén o propio Ignacio Vilar, con eses filmes, acudiu a el e ao Ago para trasladar a variedade dialectal ás súas películas. Un análise dos discursos emitidos nos filmes e series galegos atrás mencionados, que aínda está sen facer, seguramente concluíse que a lingua usada recolle soamente os trazos principais da área dialectal, que ni siquiera serán perfectos, constantes ou consecuentes, a veces por esa alterdiatopía dos actores da que falei. Xa o sinalou, por exemplo, Fernández Rey nun artigo sobre a geada e o seseo, que anotaba que na serie Mareas Vivas, fora de algún personaxe con fonética fisterrá, a geada e o seseo que reproducían outros actores non coincidía coa da zona. Pero é indubidable que a serie tivo moitísima audiencia e o público de outras partes puido coñecer algo sobre un dialecto distinto do seu, e os do lugar seguramente se viron reforzados e identificados escoitando algo parecido ao que les falaban, xa que o recurso da dialectalidade produce un achegamento ao espectador en xeral moi ben aceptado. Con todo, como apuntan os cataláns Paloma e Montserrat, o propósito do coloquial mediatizado, o que veremos máis adiante, é que a verosimilitude enchoupe a competencia dos guionistas, dos textos e dos actores, pois cando unha delas falta, baixa a calidade do produto. Pasarei agora a falar brevemente, ou non, non sei o que me vai levar, sobre as variantes diastráticas ou sociais, o que se chama sociolectos habitualmente. Dependen da situación sociocultural do falante, da súa instrucción e determina o seu ámbito social en que este se vai desenvolver ao longo da súa vida, e adoitan simplificarse en dúas variedades, un nivel culto e un nivel vulgar. Tiña uns exemplos, pero os vídeos non funcionan. Co cal, aí non se vai ver moi ben porque desaparecía o debuxo de abaixo, pero aquí quero presentar algunhas das maneiras en que se clasificaron os niveis de lingua para o galego, desde Regueira no ano 99 ata Ramallo no 2010. É unha selección de todo, porque hai moitísimos traballos sobre estas variedades. Como podedes ver, Regueira simplifica en tres tipos, en tres niveis a variedade social, o galego popular, galego estándar e o novo galego urbano, que supoño que foi un termo bastante coñecido, ou neogalego tamén se ten. Duber faino de xeito máis xeral, ademais incluindo o castelán. Hai autores que inclúen o castelán, outros non, como Duber o Monteagudo, que establecen tamén niveis para o castelán. E finalmente Ramallo, que realmente non establece niveis, senón que clasifica falantes segundo o tipo de nivel que considera que teñen, é que para min é unha clasificación un pouco errada no sentido de que é moi difícil ás veces na súa clasificación saber que lingua materna ten o falante, por exemplo. Pois un falante profesional que di que é o que utiliza o galego para a súa profesión e logo pode utilizalo ou non, pero que lingua materna é a súa, non? Ás veces faise difícil poder ter claro o que pretende con esa clasificación. Un pouco por centrarvos, porque os demais son bastante evidentes, é dicir, o que é galego popular sabémoslo todos, vernáculo non elaborado, galego popular urbano, galego popular rural, ou na clasificación de Monteagudo, galego exemplar, tradicional ou urbano, podemos facernos a idea, castelán exemplar, regional ou vulgar tamén, para galego ou neogalego urbano, que sería o novo galego urbano de Regueira, castrapo e galego chapurreado, tamén sabemos todos, pero aquí cóstanos algo máis. Falante tradicional é aquel que fala galego, ten o galego como lingua materna, aprendeu galego na casa onde o fala, e pode corresponderse, pois, por exemplo, co galego popular tradicional de Monteagudo. O falante tradicional, lingua comunitaria, non aprendeu galego na casa, é un dos poucos casos onde el fai referencia á lingua materna, non aprendeu galego na casa onde se fala, porque se trasladou pronto a un ámbito castelán falante, o castelán é a súa lingua de prestixio e fala pouco galego e con deficiencias e son contextos familiares. Falante profesional, bueno, di que adoita ter o castelán como lingua familiar. Falante ocasional ou esporádico non describe a súa lingua materna, entendo falante ocasional ou esporádico que pode falar novo galego urbano. Falante anecdótico, tampouco describe o nivel de lingua materna, e pode ser calquera, excluindo os niveis máis altos, seguramente. Falante oculto vergoñoso en público, evidentemente, parece que ten o galego como lingua materna. Falante bilingüe funcional, non describe a que nivel pertencen en cada lingua, redúcese a indicar que usa galego en contextos galegófonos e castelán non galegófogos, e neofalante, que é, pois, o novo galego urbano de... Nunha lingua minorizada en posición diglósica e recentemente normalizada como a nosa, creo que debemos ter en conta certas apreciacións con respecto a estas clasificacións, que parten basicamente dunha premisa, o grau de interferencia que hai no galego por parte do castelán. Por un lado, eu creo que os falantes podémonos ascribir normalmente a máis dunha delas. É dicir, eu podo ter un galego exemplar, se intento falar segundo o estándar en situacións máis formais, pero podo ter un galego vulgar, bueno, un galego rural incluso, pois se vou á miña aldea e paso ali varios días. Porque unha das queixas, ademais, é moi curioso, entre moita xente de procedencia rural que se veu á cidade, que traballa en medios de comunicación, é que perde todas as súas características propias e que cando chega a casa, ás veces hasta ten conflito ca familia porque lle din por que falas así, porque cambiaches de maneira de falar, non? Porque se nos van borrando todas esas maneiras. Bueno, creo que todos podemos ter, ás veces, máis dun nivel dentro do galego, e sobre todo que estamos todos en capacidade de conseguir o galego exemplar, porque toda persoa menor de 48 anos en algún momento tivo galego no ensino, fora de casos ocasionais, non? De xente que abandonou os estudos ou de centros que escaparon por completo ao cumprimento da lei no sentido de que o ensino ten que ser en galego tamén. Esas persoas menores de 48 anos son o 54% da poboación. De feito, hai moitísima xente que fala habitualmente castelán que é capaz de escribir con moita corrección en galego e mesmo de falar. Tamén, xa que conviven dúas linguas en Galicia, todos os falantes temos potencialmente un sociolecto en galego e outro en castelán. Dicir, podemos ter un galego exemplar e un castelán exemplar, un galego popular e un castelán regional, varias combinacións que se nos ocorren. Pero de todas estas variantes, realmente, a que máis nos interesa polo perigosa que parece en principio é a do neo galego urbano, ou a para galego, que se chama Monteagudo. Regueira, que foi un pouco introductor do termo en 1999, define como galego de falantes que carecen de base no galego popular, porque se incorporaron ao galego na adolescencia ou máis tarde, ou que están moi influídos polos modelos fónicos do español. Esta variante caracterízase a grandes trazos porque hai moi pouca diferenciación entre as vogais medias, o ollo é abertos e pechados. Na morfoloxía flexiva e no léxico séguese xeralmente as normas do castelán, perdón, do estándar, con bastante sistematicidade, sin que existan interferencias do galego popular, é dicir, xente que di camións, inda que sexa de zona de camións, que conxuga o verbo segundo a norma, e non ca súa variante dialectal. E a particularidade máis salientable que define esta variante de lingua é a posición desviada dos clíticos persoais, é dicir, do pronome. Ademais de un léxico excesivamente purista, moitas veces, pois, ao dicir autoestrada, beira vía, todas as cousas que no galego popular parece que soan tan extrañas. A pesar de que a televisión se encargou de divulgar moitísimo todo ese léxico e de normalizalo. De feito, moito dese léxico acabou incorporadísimo na lingua común de xente que non ten para nada o galego exemplar ou que non fala neo galego. Regueira engade que é unha variante social elevada, urbana e valorada entre a xente nova galegofalante, transmitida en gran parte polos medios de comunicación e funciona como modelo de galego formal culto para moitos galegofalantes, polo menos no aspecto fónico. Oímos moitísimas veces o mal galego de moitos, críticas ao mal galego de moitos presentadores de televisión ou o mal galego de algunha serie. Creo que se mellorou moitísimo ao longo de todos estes anos, estamos falando ano 99, xa pasaron uns cantos anos da creación da televisión, pero hai que pensar tamén que a televisión naceu un pouquiño antes, un pouquiño despois da norma, e foron todos, o sea, 10 anos de ensaio é o mínimo que se lle pide, non, a unha norma para ver a súa evolución. Pasaron casi 20 anos desde que se cuñou o termo e creo que debemos preguntarnos dúas cousas. Se o novo galego urbano é tan urbano como parece, hoxe en día xa, e cal é a relación entre este novo galego urbano e neofalante. Ramallo vou un pouco... Ramallo no 2010 cree que se debe profundar no tema, establece unha subtipoloxía dos neofalantes a partir de dúas premisas. O dominio funcional e formal que teñan da lingua e a motivación do cambio de lingua. Tamén apunta a difícil postura que teñen os neofalantes ante a sociedade en xeral, porque, por un lado, para os galegofalantes teñen unha lingua pura, coidada, é dicir, os neofalantes son moi prexuizosos, non? Que falan moi ben e, polo tanto, cambian de rexistro con eles, tenden a falar castelán porque notan que o galego non é a súa lingua habitual. E no caso dos falantes tradicionais máis formados, reciben todo a impresión contraria, non? Que o galego formado, o galego falante tradicional formado, vai estar corrixindo constantemente a súa maneira de falar, non? E por outra parte, desde o punto de partida, o sea, desde os falantes de castelán vanse ver moitas veces rexeitados porque falar galego, sobre todo para esta xente que se incorpora tarde, enténdese como que comporta unha postura política ou ideolóxica. Un aspecto no que Ramallo eu creo que difire de alguna maneira de Regueira é que o primeiro cree que o perfil dun neofalante galego, como dixemos antes, é dun mozo moi concienciado coa situación social da lingua galega que opta por utilizala de maneira habitual, pero Ramallo entende que o neofalante non sente ningún tipo de motivación social ou económica para aprender o galego. Non sei por que se refire a iso. Para aprender o galego con propiedade. E si ten intereses claros en diferenciarse do galego popular. En traballos posteriores Sobre todo un que, bueno, que se titula Neofalantismo, e sobre o que a ver, en traballos posteriores incide no que el denomina como neofalantismo e sobre todo no que supón no panorama sociolingüístico galego en termo de que estes neofalantes son unha minoría activa que provoca cambios na sociedade, porque ademais de supoñer un valor para a recuperación do galego, provoca conflitos entre os falantes dos outros niveis de lingua, non? Ademais, acouta o perfil destas persoas, aquí abaixo podedes ver o que quen considera que, de que perfil considera que proveñen os neofalantes. Por un lado, inmigrantes foráneos, inmigrantes procedentes de outras partes do Estado español, empregados públicos desplazados por motivos laborais a Galicia, inmigrantes retornados da diáspora ou persoas nacidas en Galicia que aprenderon a falar en castelán e se socializaron nesta lingua. Se entende que os neofalantes son os produtores do novo galego urbano, como o propio Ramallo sinala nese traballo de 2010, na miña opinión, algúns destes grupos son demasiado heteroxéneos para incluirse como xeradores de neofalantes, non? Pois, por exemplo, un inmigrante foráneo procedente de outra parte ou procedente de outra parte do Estado español, bueno, aquí xa ven pouca xente, non? En xeral, no sentido de inmigrante como persoa que se traslada por unha serie de necesidades, pero se entendemos a calquera persoa que se desplaza aquí, haberá xente con competencia lingüística suficiente, interese, nivel social e cultural suficiente como para poder aprender a falar galego sin problema ningún. Todos coñecemos a moita xente que veu de fora a residir aquí e que en non moito tempo tiña un galego claramente aceptable. Non se pode introducir na clasificación de neofalante a todos eles. Polo tanto, estes inmigrantes dependerá do seu grado de integración, da súa capacidade para adquisición de competencias e da súa formación. Por outra parte, non me meto nos desplazados, empregados públicos desplazados a Galicia, porque entendo que a súa intención será volver case sempre, non creo que algún quedará, pero inmigrantes retornados da diáspora, pois haberá un pouco de todo, dependerá da xeración, do número de xeracións que pasara desde que el ou bueno, a súa familia marchase. E nas persoas nacidas en Galicia que aprenderon a falar en castelán e se socializaron esa lingua, eu creo que realmente poderíamos facer varios subgrupos. Evidentemente, el para estas persoas nacidas en Galicia que aprenderon a falar en castelán, engade que teñen pouco contacto con persoas galegofalantes e poucos referentes para adquirir a fonética, morfosintaxe, o léxico e a linguaxe idiomática. Eu creo que realmente dentro dese subgrupo de persoas nacidas en Galicia, dese grupo hai que establecer tres tipos de niveis de lingua. Por un lado, aqueles falantes que tiveron o castelán como primeira lingua, con nulo contacto co galego, porque os seus pais ningún era daqui ou porque un era daqui e outro foráneo, e o castelán estableceuse como lingua de comunicación familiar, normalmente para xente de ámbito urbano, desde varias xeracións, pertencente a clases sociais medias e altas. Estas persoas, cando aprenden a nova lingua, neste caso galego, xeralmente van ter máis dificultades para adquirilo, non? Logo haberá outros dous grupos máis B e C que eu creo que engloban as persoas que viviron situación de diglosia familiar e que a diferenciación entre un grupo ou outro dependerá da súa propia actitude. Por exemplo, persoas que viviron esa situación de diglosia familiar en que o galego se falaba mellor entre os pais pero non se falaba cos rapaces, ou que non se falaba na casa pero que se oía fora que os pais sí se relacionaban con xente que falaba en galego. É dicir, buscouse que o galego non fora a primeira lingua do individuo, pero tampouco se lle ocultou. O galego está lonxe do seu ámbito máis xeral. Por iso, cando esas persoas se incorporan ao galego, se teñen interese, non?, orgullo e necesidade de identidade á hora de incorporarse, van a aprender un galego elevado, o estándar. No fondo non lles é difícil porque xa teñen unha boa base, eles levan toda a vida escoitando galego, aquí ninguén se pode subtraer a iso. Estou pensando no caso, por exemplo, de xente que se declarou neofalante, como Belén Regueira, hai un discurso moi chulo dela, traía aí o inicio, nunhas conferencias, creo que na Coruña ou en Vigo, non lembro. Bueno, aquí está, falantes de castelán como primeira lingua e diglosia ou ocultación familiar, pero motivados na recuperación do galego estándar e o galego popular. Aí estaba o enlazo. Na que ela empeza a contar que ela naceu na Coruña, seus pais nunca falaron galego na casa, era unha cousa que ocasionalmente oía cando ia á aldea, e que ela, de repente, aos 15, 16, 17 anos, decide falar galego. Belén Regueira non ten ningún tipo de problema para a aprendizaxe do galego estándar ou do galego culto, porque ten unha fonética perfectamente galega que oiu toda a vida, non pode considerarse unha neofalante por moito que tardase en falar galego. Hai outro caso tamén de un artigo de prensa de un rapaz que se confesa galego falante, quizáis ao mellor el sí se poida englobar máis aí porque vivía nun barrio obreiro de Vigo, pero decía que el non oía, o sea, nese barrio en concreto, case nunca falar galego, era moi ocasional e sempre como moi mal visto, non sei a súa, supoño que aí influe moito a súa extracción social e a que foran os pais a vivir a Vigo, non? E, finalmente, creo que os falantes que sí falan perdón, estou perdidísima por... Tedesme que perdoar porque me descolocou por completo a non ter as diapositivas. Finalmente, creo que hai un terceiro grupo de falantes co galego castelán como primeira lingua e diglosia e ocultación familiar que non se puideron sustraer os prexuizos, son falantes de galego e eu aquí defino o grupo como neocastrapo, o nivel como neocastrapo, porque é un termo utilizado por Ana Iglesias, creo que é uns artigos nos que fai unha serie de entrevistas, o de neocastrapo non, castrapo, defíneo ela, porque os propios rapaces din que eles falan castrapo. Creo que o termo castrapo é un pouco pexorativo, por eso o digo así con certo reparo, non? Pero eles mesmos se definen así. Son persoas que poden ter unha... se incorporaron ao galego ou que... moitas falan galego desde pequenas, pero incorpóranse ao galego normalmente na adolescencia, teñen unha fonética máis ou menos aceptable, boa entoación, morfoloxía do galego popular, son coñecedores de fraseoloxía, expresións idiomáticas, pero os seus prexuizos sobre a lingua e tamén principalmente sobre a norma fan que usen un repertorio moi amplo de castelanismos léxicos e que mesmo que introduzan no discurso palabras de outras linguas e castelanismos gramaticais ou fragmentos íntegros en castelán, lingua que seguen tendo como lingua de certo status, ou castelán ou o novo galego urbano incluso. Este grupo está traendo mesmo a galego falantes, fundamentalmente de vilas intermedias, porque empeza a ter moita presencia na televisión. Por iso levo un anaco falando de todo isto que parece que non ten ningunha relación co... Este neocastrapo está moi dialectalizado, introduce léxico vulgar, vulgarismos fonéticos, pero tamén alteración das vogais, a conxunción i e a admisión dun número moi alto de castelanismos léxicos, pero tamén de palabras de outras linguas. Non sei se se ve moi ben, porque, bueno, nun vídeo é máis difícil conseguilo. Este é un texto, é a transcripción de que unha persoa fala nun congreso, é un congreso, unhas xornadas, un congreso sobre teatro, basicamente actuación. É unha persoa moi coñecida que está contando a súa experiencia ca lingua. E que el naceu nunha aldea, que sempre oiu eso, eu me eduquei aí, fun á escola, un colexio público, a literatura galega me gustaba moito e de algunha maneira para min o galego era, e estudiei no colexio, me gustou moito. De feito, o primeiro que fixen en canto foi que fixen en teatro foi algo era en galego, me gustaba, Neira Vilas, Álvaro Cunqueiro, Castelao me gustaba moitísimo, non sei por que me gustaba moito, e no instituto pasoume o mismo, ta, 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 ta. É un texto, son 3 ou 4 páxinas, sorprendente, dada a súa orixe e o que el conta sobre a súa vida. É un profesional que traballa moito nos medios públicos e pois que fale así. Bueno, é Roberto Vilar, porque este mismo tipo de lingua estáse trasladando cada vez máis, pois, ao programa Land Rober. Creo que hai dúas cousas máis que habería que citar aquí. Unha é a relación que eu creo que o mundo do ensino, a importancia que o mundo do ensino tivo na creación deste sociolecto. Xa o apuntaron algúns autores como Carme Silva, que falaban da pouca operatividade que se lle daba aos coñecementos previos dos falantes para aprender a lingua estándar. As súas variantes de lingua eran rexeitadas, corrixíanse constantemente para que a aprendizaxe da lingua estándar fora efectiva, polo tanto, eso causáballes inseguridade. Eles consideraban que non falaban ben galego, e sobre todo desconfianza ante aqueles elementos novos que iban a aparecer na aprendizaxe. Polo tanto, reforzábanse en todo aquilo que se lles ensinaba como incorrectos, porque o asumían como propio autóctono, era o que oían na casa moitas veces, inda que eles falaran castelán, non? E estou falando particularmente das variedades dialectais, non? Das súas particularidades dialectais. E ademais, permitíronse adaptar algún outros semas de clase, pois como esa conxunción i, esa variación do pronome aleatoria, que esa introdución no medio do discurso de unha frase máis ou menos longa en castelán, os usos de a pesares, a partires, esas cousas que lle soaban como moi elegantes, incluso a introdución moi bueno, da que se facía moita burla hai moitos anos e que hoxe ten certo prestixio, de introducir tempos compostos, sobre todo co verbo ter, moitas veces, non? Pois eso de teño comido, bueno, ás veces é válida a situación, entón non me é fácil poñer un exemplo. A última parte das variantes que quero tratar e que xa me introducen un pouco no tema, e seguro que vou atrasadísima con todo este panorama, vou intentar bulir, son as variantes diafásicas, é dicir, os rexistros ou estilos, que son as variantes que temos dependendo do contexto en que se produce a comunicación, a relación que teñamos co noso receptor e o medio ou canle, escrito, oral, pode ser outro, como neste caso a televisión, e a formalidade. Bueno, normalmente divídense en formal e informal, pero ou en formal e coloquial. Monteagudo, por exemplo, no 2005 establece 3 graos, formal, semiformal, informal. Podería tamén haber varias maneiras de... Traía aquí isto que era moi interesante, o libro de estilo da Corporación Catalana de Medios Audiovisuais, trae introduce un cadro que me permitín traducir, porque me parece moi interesante, onde establece a relación entre os espazos informativos, o modelo de lingua e os niveis de formalidade que se deben utilizar. Este cadro Orientativo é o que usan tamén as empresas externas que traballan para TV3, que se ven obrigadas ao uso deste libro de estilo. Entón, como vedes, os espazos de información e entretemento formal, os informativos, os documentais, as formacións formais, utilizarían a lingua estándar sen trazos coloquiais, porque é unha intervención formal, sin interacción de interlocutor e receptor, con un diálogo moi formal. Os programas de entretemento, intervencións espontáneas na información, as promocións informais, magazines, debates, faladoiros, entrevistas, as concursos, utilizarían un estándar con trazos coloquiais, inclúe os monólogos humorísticos en xeral, utilizarían un estándar con trazos coloquiais, a lingua con algúns trazos coloquiais segundo grado de formalidade, e evitamos os calcos de outras linguas, sí, porque a formalidade é mediana e require ese tipo de lingua. E, finalmente, para a ficción, espacios humorísticos con recreación de personaxes reais e ficticios, os diálogos orixinais das series e os dobrados, permitirían o uso dun pseudo coloquial que lle chaman lingua de formalidade mediana ou baixa, que incorpora trazos coloquiais para a súa verosimilitude, e admítese un número limitado de calcos fonéticos, léxicos e morfolóxicos de outras linguas se o exixe a verosimilitude. Vou intentar bulir un pouco. Nos medios públicos galegos, o que se pretendeu facer habitualmente que o registro formal e coloquial fosen tomados do galego estándar. Outra cousa que se conseguise sempre, pois, porque o mellor profesional non tiña o nivel estándar, e si un neogalego, Pero, aparte deses profesionais con deficiencias na lingua, moitas veces non temos en conta os graves prexuizos que o estándar ten para unha parte considerable dos falantes. Falábamos atrás que moitas veces é unha lingua demasiado encorsetada para o falante tradicional, é unha lingua difícil de alcanzar para o neofalante, é unha lingua que non representa o falante de neocastrapo ou gallego, que tamén ás veces insiste moito niso, porque eu creo que o registro coloquial desta lingua realmente está sin planificar, é dicir, que trazos coloquiais dos que falaban en TV3 e que calcos están permitidos para o galego coloquial. Aí é onde entra de novo aquel concepto de coloquial mediatizado, non sei onde me levaba, este vídeo era maravilloso, ahora lo busco porque demostra un pouco como si non é verosímil a maneira de falar. Ahora xa me perdí, bueno. Como si non é verosímil a maneira de falar. É moi chocante para nós e non nos la cremos. O registro coloquial, eu creo que máis que do galego estándar, ou non só, debémola tomar tamén de outros niveis de lingua, que dos que os falantes non poden sustraerse, non? É tamén importante, bueno, que non dá tempo, o tema do purismo, que tamén está moi bastante vixente nos estudos sociolingüísticos actuais, onde hai dúas posturas claras, unha máis académica, inda que ás veces pode ser contradictoria, pois estou pensando en dúas persoas que representan, Regueira e Freixeiro Mato, que tratan bastante o tema, aínda que a diverxencia está na lingua de referencia, pois un pensa que se debe tomar, corrixir o purismo desde o propio galego, outro que é desde o portugués, pero contrapóñense, en algunha maneira, a unha postura que empeza a ver desde o ensino, en que se pensa que o purismo é que o purismo é malo para que os falantes se incorporen á lingua ou queden nela, e que hai que ser moito máis permisivos no asunto. Entón, a ver se encontro... Bueno, Quería facer finalmente tres pequenas propostas que unha delas é unha app de linguaxe juvenil, tipo Urban Dictionary, non sei se coñecedes, é para o inglés, tamén está online, é unha páxina simplísima onde un se rexistra, pode subir calquera palabra, expresión, etc. E describila, poñer un exemplo, e os propios usuarios votan a calidade desa proposta. É moi simpático, bueno, non sei, a xente máis nova que está por internet, non sei se lembra aquela vez que o presidente dos Estados Unidos escribiu aquel covfefe en Twitter, que non se sabía ben o que era. A min coincidiu, son un pouco insomne, entón ás veces estou horas intempestivas levantadas, coincidiume que estaba mirando Twitter e vin o covfefe, o sea, as risas que se traían as tres ou catro persoas que sigo, americanas, as risas que se traían, fun mirar o Urban Dictionary, estaba xa definido covfefe, en cuestión de 10 minutos, dicir que é unha cousa moi activa. Botei aquí varias expresións que me preocupei un pouco en buscar a través de amigas máis novas que traballan no ensino e que lloen aos rapaces. Pois meter ficha, enamorar con alguén, o que coincide co castelán ligar, chamar as, bueno, crupier está debaixo, persoa que consegue namorar moito, é dicir, un ligón. Todo o campo do xogo de casino está, creo que, moi metido nesta, non sei por qué. Chamar as vacas por WhatsApp, ser moi moderno, é dicir, ese chamas as vacas por WhatsApp ou a fala as vacas por WhatsApp. Papar por bicarse, con, o sea, o castelán morrear, creo que está moi extendido por toda Galicia, Santiago, Lugo, o sea, en varios sitios o recolleron. Lapeiro, que para mí é unha persoa que lle gusta o doce, o que se enlea con facilidade, non sei moi ben o que me quería, o que se lía con facilidade, decíanme, pero non sei a que se refería exactamente. Ou trotar o feil, meterse en problemas, é dicir, ir ao precipicio, tamén me explican, bueno. A páxina esta é Sadir, que é a páxina de lingua dos medios cataláns, que tampouco, bueno, podedes ver, bueno, entrade nela, na parte de léxico, clasifica o léxico por formal, informal, vulgar, é dicir, calquera persoa, porque é unha web de acceso público, tamén os profesionais poden buscar un repertorio de palabras de léxico vulgar ou de léxico informal para construir os seus textos. Bueno, outra idea é facer un dicionario de onomatopeias e modismos, porque ai, ei ou ggg aparece no dicionario Real Academia Española, foi os que localicei así, pero como se di nin de coña, como se escribe ajá, como se escribe guai, como se escribe puag, se eses son as expresións que nós queremos usar, como reproducimos o son dun bico, como decimos cojonudo, que é os collonudos que saben por aí, ou, bueno, corchos de xojolín, que deben estar un pouco obsoletos, pero, bueno, eu xa teño os meus anos. Estaba pensando que o modelo podría ser ese dicionario de onomatopeias do cómic, que xa saiu hai uns anos, que é un libro preciosísimo, pero aquí temos uns debuxantes estupendos que poden ilustrar 15 ou 20 ou 30 situacións e logo o resto das páxinas funcionar a modo de dicionario de onomatopeias, de modismos en xeral. E, por favor, escoitade o... Non sei onde... Aquí. O vídeo este, porque eu creo que é unha... Español, gallego, este é o longo. No, debe ser este. Espero que sexa o... Increíble. Demasiado. Español, ¿cómo aprendiste la Anda, agarra. ¿Qué? Este é un programa da televisión argentina que descoñezo por completo, encontrei este vídeo na rede, é máis longo e corteino, onde hai unha especie de magazín, hai unha porta do acento pola que sae xente, bueno, xente normal e corrente que sabe imitar moi ben acentos, non? Entón, está falando unha rapaza que se define como de acento neutro, entendo que é un acento neutro para Sudamérica, é dicir, sin as variantes dialectais do español de Sudamérica, é dicir, que permite recoñecer a xente por países, supoño que é un contexto máis amplo. Este rapaz ven a falar español gallego, di el. Español gallego, é dicir, español de España. Increíble. Demasiado. ¿Eh? Español. ¿Cómo aprendiste el acento? Anda, agarrale ¿Qué? El micrófono a Pablo y Ahora hablale sí, en ahí. Español a ella. A ver. Buenas tardes, ¿cómo estás? Hola, encantada de conocerte. Oh, es impresionante. Dime, ¿de dónde eres? Este es del Monkey Island, Podría ser de muchas partes. del juego. No lo sé. Tal vez México, Uruguay, no lo sé. México, Sudamérica. Es impresionante. Yo he ido el mes pasado a Sudamérica, pero bueno, fui a Argentina. Y, madre mía, las mujeres argentinas. Joder, tío, lo que son. Son bellísimas. Sinceramente, sí. Pues La la verdad verdad es que que sí. ¿Y cómo es tu familia? Mi familia, bueno, son 8 personas. Está mi madre, está mi padre, mis 2 hermanos, mis 2 tíos y mis 2 primas. La verdad es que es un increíble calvario vivir en mi casa. ¿Por qué? Es ruido todo el tiempo, están con los platos, con las ollas, con la música todo el día. ¿A qué te dedicas? Yo estudio diseño gráfico. ¿Y en qué consiste esa carrera? Bueno, el diseñador gráfico puede hacer todo tipo de marcas, etiquetas y también páginas web. Todo con programas específicos. ¿Estás en pareja? En este momento sí. ¿Cómo se llama ella? Se llama Agustina. ¿Y a qué se dedica? Agustina va a estudiar diseño gráfico también. ¿Y dónde la conociste? La conocí por mi hermano. Él dijo, mira, tío, esta es una argentina que está guapísima. Y yo le dije, bueno. ¿Y qué te molesta del mundo? El mundo. Bueno, yo diría que hay mucha tristeza en este mundo. Y me gustaría que haya más felicidad. ¿Y cómo hacer para que eso suceda? Bueno, todos tenemos que seguir nuestros sueños porque es lo más importante. Bueno, queda aí un pouquiño, pero quero dicir que isto demostra un pouco, porque ás veces non temos distancia en como este coloquial mediatizado, non? Este rapaz aprendeu evidentemente este acento do español de España a través da dobraxe das películas, non? Entón, esa distancia que hai entre, bueno, que falábamos do oral mediatizado, non? Entre a oralidade real, esta oralidade falsa e ás veces moi distanciada da realidade provoca que realmente notemos moita falta de verosimilitude, non? Na maneira de falar. Bueno, perdoade por todas as incidencias que me fixeron trastabillar moito o tema. Non sei, non teño nin idea que hora é, pero encargáronme pedirvos que se me queredes facer algunha pregunta ou queredes que se comente algunha cousa. Hola, boas tardes. Hola. Eu quería facerche unha pregunta na dobre condición que tes, que ves aquí, que é de lingüista e representante, digamos, entre comillas, da Televisión de Galicia, non? Xa sei que non, pero bueno. Pola Entonces, tarde quería realizar unha pregunta e unha petición. A pregunta é se nos puideras dicir que tipo de análise ou control lingüístico, máis concretamente, teñen unha serie ou unha serie de dibuxos animados en dobraxe, un episodio de Serra Moura ou un episodio dun programa como Criaturas, por exemplo. Digo porque ven moi a conto deste mal dobraxe que acabas de poñer aí. Noutros observatorios, noutras xornadas que tivemos con eses mesmos autores que citache, refírome Monteagudo, Regueira, Elisa Fernández Rey e tal, viñéronos a dicir que tiñamos logrado un estándar lingüístico máis que aceptable. Quer dicir, incluso temos unha carta da Real Academia Galega explicitando isto que che estou dicindo, non? Entonces, unha vez que nos expliques cales son os diferentes controles, eu diría, a petición é, si este esforzo, porque eu sei da miña profesión está relacionada coa dobraxe, evidentemente, e sei os informes que nos mandan, que realmente eu non son universitario, pero ten un nivel de tecnificidade realmente increíble, non? Entonces, si todo este esforzo que se acadaron e se conseguiron estas cotas digamos, de un bo nivel e bo estándar para a televisión, hoxe, Supoñen un 4%, e o outro, que é, digamos, a produción propia, neste caso eu centraríame na externalizada, non na propia, porque os profesionais son os que son e teñen que contar cos que son. Efectivamente. Pero, digamos, na que é externalizada, os controis son máis laxos, ou directamente non os hai, pois ao mellor conviña cambiar un pouco a proporción do 4 ao 96%. Isto é o que quería dicir. Sí. Eu realmente non descoñezo moito a parte de dobraxe, pero sei, bueno, porque relaciónome cos compañeiros que fan un seguimento bastante estrito moitas veces, que de vez en cando hai problemas por ese nivel de exigencia ás veces moi exagerado ou ás veces demasiado purista, non? No meu ver, creo que nós tampouco somos persoas perfectas e que nos equivocamos moitas veces. En todos os campos onde hai un intermediario que mide a lingua, en algún momento hai algún tipo de conflicto. O escritor que se queixa de que o corrector da editorial lle fai cambios sin sentido, etc. etc. O control da produción propia contratada eu creo que é escasísimo. Eu intentei facer para esta intervención quixen facer, de feito elaborei unha enquisa con 10 preguntas para mandar ás casas, ás produtoras, para saber se tiñan un lingüista, porque moitas veces escúdanse en que as cousas, as series que se gravan, non sei que, hai unha persoa que mira o guión, que o corrixe, que logo controla un pouco a gravación da serie para ver a lingua dos personaxes, para ver se tiñan lingüistas, se non o tiñan fixos, o contrataban ocasionalmente para series, como valoraban o nivel de lingua que lle ofrecían a televisión, como valoraban o control da televisión sobre esa lingua. Ao final decidín que era todo demasiado apresurado e parecía un tema demasiado serio para facelo, para obter uns resultados que non me iba a dar tempo de analizar, nin que ao mellor tampouco iban ser suficientes, porque para darlles 10 días de marxe ao mellor ninguén se atreve, o sea, se preocupan abrir a enquisa. Pero falei precisamente con algún xefe, non, de cal é o control real, porque eu que estou en programas, dedícome moito máis aos programas da casa, que son escasísimos, e a outras cousas que moitas veces non teñen moito que ver ca propia lingua da televisión, non? Pois a traducir programas informáticos, como me toca en ocasións. Dáme a sensación de que ese control non é tanto, é dicir, ocasionalmente aparece un capítulo dunha serie para que lle botes un ollo, normalmente cando xa levan 2 ou 3 e hai unha queixa de algún tipo de que non hai ese control, realmente creo que sí está moi descompensada. En todo caso, está dicindo que o control non é da televisión, é un lingüista contratado. Sí, pero é que eso é, ese é o modelo xeral das televisións con lingua propia. En Cataluña hai fan un control de lingua, evidentemente, pero as empresas teñen que ter un lingüista. Ese lingüista ten que estar avalado por TV3, non vale calquera persoa. Ten unhas referencias sobre como ten que actuar, sobre... Que pasa? Que aquí xogamos noutra división, como din nos cousas de... Dicir, aquí nin somos o número de persoas que hai, por exemplo, en TV3, nin creo que haxa un interés normalizador que a lei lle otorga a televisión por parte da xente que dirixe a televisión. Creo que aquí tivemos deficiencias de moitísimo tipo que non nos permitiron... Non somos un servizo lingüístico, xa empezando por aí, é dicir, somos persoas que traballamos xeralmente no mesmo posto de traballo, é dicir, tivemos moi pouca mobilidade. Eu non quixen falar de dobraxe porque que, o sea, o esforzo que me suporía ter que empezar a mirar series, informes que me terían que pasar os compañeiros que eu non fixen, é dicir, claro. Sí, sei que son estritos porque de feito, a dobraxe que non ten nada que ver ca dobraxe dos primeiros anos da televisión. Dicir, hoxe dá gusto escoitar unha peli doblada en galego. Vale que ao principio non había modelos de referencia, nin... Era o que dicía eu, é dicir, acababa de nacer a lingua estándar. A lingua estándar escrita, o sea, a oral, é dicir, non sei de que ano é o dicionario de pronuncia de Regueira, onde establece ao principio unha serie de... O sea, define a lingua oral estándar. Estaba sin definir. Hoxe podes entrar no dicionario da academia, a maioría das palabras ali escoitas, así como... O sea, a xente non sabía. E por riba dubidaba constantemente da súa capacidade, que é o que digo, da súa propia capacidade como falante dun galego que vía un pouco afastado. Entón, bueno, pois o proceso foi doloroso. Terá que seguir sendo, porque eu creo que temos aínda moitísimo por avanzar se nos deixan. Claro. Eu tiña un par de preguntas concretas, pero vou intentar unha delas poñela en relación con esta cuestión, porque me parece que casi é o máis interesante e un pouco onde queríamos chegar. A pregunta que se me ocurría era eso que explicaches do manual do libro de estilo. Sí. Entendo que aquí non temos nada parecido e entendo, por enlazar con esta preocupación, sería tan complicado elaborar ese libro de estilo, é dicir, eu intento pensar como se podería facer, a instancias de quen o elaboraría, quen o ratificaría, e me parece que a utilidade que tería sería extraordinaria, porque podería utilizalo, por suposto, a CRTVG na súa produción propia, pero de alguna maneira podería yo dar para todo o que sexa produción allí, é dicir, mirade, isto é o que tedes que conseguir en estándares de calidade, de rexistros e demais, a partir de aí, contratade vos os profesionais da lingua para que fagan este control de calidade. Quero dicir, me parece que é algo relativamente, a ver, enténdaseme, non? Sinxelo, é dicir, e que tería unha utilidade extraordinaria e que poderíamos experimentar un avance e, sobre todo, con coherencia, non? Porque, bueno, un pouco fío do que se está falando, efectivamente, na dobraxe se conseguiron uns niveis de calidade moi elevados, na produción propia, eu creo que se avanzou bastante, na produción propia, que pode estar suxeita a control, claro, supoño que non é o mesmo a produción propia que pasa unha revisión que cando tes no Land Rover, non? Eso é outra cuestión. Non improvisa, ten un guión escrito. Ten un guión escrito e un guión ben escrito. O sea, claro. A lingua é que claro, o sea, nese sentido fano moi ben, é moi verosímil que el estea improvisando, pero non está, vale que tamén, o sea, non sempre te cinxes estritamente. Claro, claro. Pero está todo moi analizado que se di aí, Que pasa? Que, bueno, el síntese máis cómodo. É dicir, o guión ese que lle presentan non lle debe... Bueno, por eso digo, entonces, facemos un manual de estilo e vemos as posibilidades e os distintas... Sí. Non é o mesmo, efectivamente, pois unha serie que está gravada e demais, onde ti estás traballando un tipo de personaxe que queres escoller, que queres pensar ben, non? E a lingua forma parte da caracterización do personaxe, entón elaboras un rexistro para ese personaxe que, bueno, un show que está ao servizo dunha estrela, como pode ser este caso ou outro calquera, non quero personalizar. Quero dicir, a cuestión do libro de estilo a mí paréceme moi importante e non sei se a ti che parece que sería algo abordable e si se pode, si puidéramos sacar de aquí xa algo como un protocolo para intentar conseguir ese hipotético libro de estilo, xa sería un avance extraordinario. E a outra, que me deixou fascinada, pero non me quedou moi claro, esta app do Urban Dictionary, entendo que non existe nada parecido no galego. No. Hai unha app que... E con isto xa acabo, e entón ahora xa me contas. Bueno, empezo pola primeira cousa. É dicir, eu coñezo 4 intentos de facer un libro de estilo. Ningún avanzou máis alá de un índice xeral. Quedaron reducidos porque un libro de estilo implica moitas máis cousas que a lingua, non? Para un medio de comunicación, porque implica definir cuestións éticas, 50.000 cousas nas que non queren meterse. Chegamos a reducir ese libro de estilo a un libro de estilo de lingua, que tampouco puido ir adiante. Intentamos varias veces que nos fixeran unha web que fose accesible para nós e é dicir, que non dependese de que alguén con coñecementos de programación tivera que ir metendo as cousas. Dicir, bueno, algo que funcione como hoxe un blog, non? É dicir, que ti entras e editas e subes o que che dá gana. Tampouco conseguimos. Como, o sea, o máximo que hai hoxe só a disposición dos traballadores da casa é relegado na intranet a unha esquina e tal, é uns léxicos de deporte e unhas cuestións referidas a iso que fixera un compañeiro noso que hoxe xa non está. Mesmo unha cousa tan chorra como que carecemos dunha lista normalizada de nomes de países e capitais. É dicir, a Academia non estableceu iso aínda. Son 180 e pico países e as súas, ou 190, depende de quen defina o que é país. Intentouse facer iso. Era por o que falaba Charo de cuestións de xentilicios e de normalización. Chegouse a facer, fíxose unha lista de países e capitais, era unha web, non sei se aquí hai conexión a internet, xa non... Ah, non hai flash, bueno. Hoxe non é día. Ah, bueno. Aí tedes Atlas Mundial Galego Online, da Televisión de Galicia, Xunta de Galicia, colaborado, Xacobeo 2010, é dicir, xa ten uns anos, isto foi do 2008, 7, 8, onde entrabas, xa non se ve máis. É dicir, este dominio é un dominio meu, é dicir, a televisión descolgouno da súa, con toda a información que había aí. Están os continentes, ti picabas no continente e ibas aos países. Non sei. Claro, porque a interpretación benevolente é esa, Ti podías poñer o mapa en galego, en castelán, en catalán, en portugués, é dicir, todos os nomes dos países viñan ca correspondente forma, o sea, co exónimo correspondente en todas esas linguas. Había unhas regras de uso de exónimos, porque era unha cuestión cuestionada, é dicir, de sempre, é dicir, nós queremos que nos chamen a Coruña, pero decimos Badaxoz. Bueno, pois, aquí hai 10 puntos que establecen os criterios polas que un topónimo se pode ter unha forma propia na nosa lingua. Había un glosario terminolóxico que xa non está, bueno, porque era un PDF que correspondía á traducción do glosario da Grupo de Expertos en Nomes Xeográficos da ONU, que está traducida en moitísimas linguas, agora tamén estaba o galego. Bueno, isto hoxe non se pode consultar, ademais, non sei nin si, o sea, eu teño os datos nunha base de datos cutre, sería un traballo laborioso volver, porque, bueno, aí estaba todo moi ben clasificadiño. Cada ficha de cada país poñía o nome en galego, o nome da capital, as linguas que se falaban nese país, a etimoloxía suposta etimoloxía do nome e como se chama ese país en distintas linguas. Non? Bueno, cousas tan simples como esas, é dicir, e acaban morrendo no esquecemento, é dicir, para canto máis un libro de estilo que lle supón ter que definirse públicamente con respecto a unha cousa. Estamos agora no cuarto intento de libro de estilo, que non vai ser libro de estilo. É dicir, con motivo da digitalización, pois houbo reunións sectoriais por distintos departamentos e pois a min pedíuseme que participara nunha para ver que cousas se podían facer e aproveitar nesta fase de transición para mellorar cuestións de lingua e tal. Bueno, aparte de intentar facer polo menos unha especie de libro de estilo de lingua, que teño claro que non sei se sairá, temos que andar pedindo cousas como que os editores de texto dos xornalistas teñan un corrector, que lles corrixa se puxeron a palabra sin acento. É que non, pa isto non hai, pero como que, o sea, logo o triste é que vas buscar o programa específico que se usa, que claro, non son programas habituais para todo o público, pero chegas ali, abres a pestana de linguas e aparece o catalán. Dicir, bueno, hai que facer eso para galego costa moito. Como que costa moito se en Vigo teñen unha software libre con todas esas cousas desde o ano? Entón, é todo complicadísimo, non? O sea, é o que podo dicir, lamento, que me dá moitísima rabia, porque sempre acabamos laiándonos da nosa tal. Bueno, con respecto ao de Urban Dictionary, que xa non me acordo ben que me... Hai unha app que non ten moito que ver con isto da linguaxe juvenil, pero que sí, que é galega, que utilizan en Navia de Suarna, creo que é. Sempre confundo Navia con... Bueno, que elaboraron unha escola para recoller o léxico da zona. Entón son os rapaces os que preguntan aos seus avós o que les soen na súa seus xogos, non sei que introducen o léxico local. Non sei nin se a tiña, creo que non a tiña aí, que non cheguei a facer captura de pantalla porque pensei en metela. Bueno, non sei quen a fixo, porque eu un día entrei nunha destas webs de empresas que elaboran apps, onde podías ir marcando, pues, determinadas características desa app, esta que no Urban Dictionary é unha cousa simplísima, é dicir, se entrades na... o sea, é o mismo formato da web. Unha cousa deste tipo, helicóptero, polis helicóptero, bueno, eu que sei, que a xente mete, logo bota, pois isto, gol, a gay, cai, bueno, exclamación de saúdo entre os gays, bueno, supoño que está a partir de gel, ás veces incluso, non ves, hai aquí unha variante gel que non... A páxina é simplísima, non ten nada, é como Google, como calquera destas páxinas que triunfan e que son, teñen un aspecto máis simple do mundo. Bueno, pois eu entrei para ver o que estaba facendo unha app, que é unha cousa, o sea, aparece eso así en branco como aparece aquí. As características que eu pedía xa eran 18.000 euros. Claro, eu non sei como fixeron nese cole, evidentemente non teñen 18.000 euros. Costa moitísimo menos facer unha app, estou segura. Que pasa? Que pues, ti dis na tele, quero facer unha app para isto e pódese ademais usar nos programas para que a xente mande, e din, xai, que costa 18.000 euros. E non nos hai. Non nos fixeron unha web, están, non son capaces. Somos moi pouca xente para... Quero dicir, todo o que veña a maiores do uso diario, o sea, do traballo diario ali, é todo unha dificultade, non? Non porque pola boa vontade da xente moitas veces, eh? Pero bueno. Moitas grazas, Luz, pola túa explicación tan contundente, tan clara. Penso que nosos galegos de fora, eu son unha galega da diáspora, penso que hai que empezar a fortalecer este tema do Atlas galego, que por ali veñen as posibilidades máis fortes para que a lingua chegue a ser o que é unha lingua como a lingua galega. Moitas grazas. Hola. Hola. Eu vou falar así un pouco a título persoal das persoas un pouco da miña contorna, ven un pouco en torno á reflexión toda que se leva facendo agora. A min deume un pouco de pena porque me parece que foi moi teórica, pero Realmente nunha comunidade lingüística como a nosa, os medios de comunicación teñen unhas implicacións pois moi importantes no labor, normalizador. Bon, eu proveño dun contexto urbano totalmente permeado polo castelán. Resultanos moi difícil facer o noso día a día en galego, é a cidade de Vigo. Por unha parte, pois as miñas reflexións van en torno ao uso do estándar ou do que se fai ver como estándar, que tampouco se dice tan acertado, na radio e na televisión galega, un pouco no sentido de que, bon, xente como a min ou como a xente que está no meu contorno, vemos que os profesionais que traballan na radio e na televisión galega, bueno, é Vox Populi un pouquiño, que nunha grande maioría son castelán falantes, e paréceme que se está a transmitir como estándar un modelo que non, ou sexa, eu polo menos falabas un pouquiño dos choques non que se producían, por exemplo, con galego falantes tradicionais, pois dentro do que é o meu pequeno recuncho, ali no ámbito urbano, vemos un pouquiño ou consideramos moita xente que, por exemplo, a prosodia, grande parte da fonética que se transmite a través dos medios de comunicación é castelá, non é galega. Creemos, ou sexa, por iso, para min realmente todo este discurso en torno ao estándar paréceme moi ben sobre o papel, pero paréceme realmente algo bastante perigoso e un pouquiño perverso, pois toda esa autocomplacencia co tema do estándar, porque realmente o que me parece que continuamos a ver, ou polo menos é a miña opinión, tampouco son ningún experta, é pois un modelo castelán en moitas ocasións. E, bon, tanto iso como o estándar redunda moito na autoconfianza da comunidade galegofalante, sobre todo a tradicional, que presenta rasgos dialectais, que ademais me parece que están infrarrepresentados en unha medida moi grande nos medios de comunicación. Entón, pois, paréceme que bon, que teríame gustado máis que se tivese falado de esta cuestión, que me parece que fica moi lonxe de solucionarse. Bueno, como dicías ti, a andadura non é tan longa, pero paréceme o suficientemente longa como para que xa se tivese feito algo ao respecto. E iso, a verdade é que o lamento bastante. Eu e máis xente que coñezo, que somos tamén da comunidade lingüística na que estamos hoxe, paréceme. Por outra parte tamén, en torno á reflexión do estándar, pois que sí, que concordo que toda lingua debe ter un para chegar a abranguer todas as funcións lingüísticas ás que pode aspirar, mais en concreto eu, como persoa dun ámbito urbano onde xa moita xente que me rodea é neofalante, eu son medio neo, medio nativa, non temos acceso de forma regular a, nin sequera en xeral, a lingua galega, pero ademais disto, a variante dialectal propia, pois nin a propia nin as alleas. Paréceme que medios como a Televisión de Galicia serían ideais para proporcionar acceso a isto. Tamén paréceme que tristemente pois non o son, que están iso moi infrarrepresentadas. E tampouco vexo nada de malo con que unha presentadora ou un presentador de servizos informativos pois puidese presentar algún rasgos dialectais. Non entendo, penso que fai máis mal que ben, porque novamente iso redunda na autoconfianza de moitos e moitas falantes. Nada máis. É un pouco o meu punto de vista. Un pouco que vin aquí tamén foi así unha serie de explicacións con respecto ao marxe de actuación que teñen os servizos lingüísticos nestes medios públicos. Mais, bon, se realmente esa marxe, perdón, é tan pequena, pois tamén estaría ben que se o soubese, que se puxese un pouco máis sobre o papel, que se fixese un debate en torno a iso, porque realmente penso que en grande parte, ou sexa, algunhas destas cousas que acabo de comentar, paréceme que veñen profundando o proceso diglósico que temos no país e non me parecen nada positivas. Iso máis nada, que me gustaría tamén iso, algún análise un pouquiño crítica. Vale, espera, Que? Sí. A ver, o que pasa é que están aquí xa limitando o tempo. Eu pediría, en todo caso, un pouquiño de brevidade nas intervencións, porque eso permitiría que houvese máis. Aproveito para, por si a xente vai saindo antes, avisar que pola tarde intentaremos empezar superpuntuais, porque, bueno, a tarde vai ser bastante intensa, entón, bueno, para avisarvos que intentaremos empezar a 12:30, e, bueno, dende a mesa, ou dende a organización máis ben, eu creo que precisamente esta xornada pretende iso que ti estás a dicir, non? É dicir, abrir un debate crítico e facer, pois, unha crítica dende unha institución como esta que se cadra pois ten unha marxe de maniobra que ás veces non se lle pode pedir aos profesionais, non? É dicir, os profesionais veñen aquí a dar unha visión moitas veces técnica, pero, bueno, teñen que moverse cunha certa cautela respecto á casa onde traballan, digo agora, e supoño que podría ser aplicable tamén á sesión da tarde, non? Polo tanto, nós sí que lle podemos pedir esa análise profesional, efectivamente técnica, pero creo que o exercicio da crítica independente deben asumir as institucións ou as asociacións profesionais. Por iso eu poñía tamén riba da mesa antes o tema do libro de estilo, porque a mí me gustaría que saísen, por exemplo, as asociacións profesionais de productoras, de profesionais dos medios de comunicación e demais, demandando iso, e me parece que non se está vendo tamén a demanda por parte do sector ou de algúns sectores que a mí me gustaría ver. Entón, non sei se a persoa, ou Luz, ti primeiro e logo a persoa, cantos turnos de palabra hai pedidos, por favor? Hai? Brevemente, por favor, para que poidamos rematar a media. Entón, se vos parece, fala Luz, logo a persoa dentro do público que non vexo moi ben que dixo que podía contestar e despois a última intervención, se vos parece, vale? Eu vou ser moi breve, é dicir, entendo perfectamente as túas reivindicacións e o teu cabreo, que por momentos noteite un pouco cabreada. É dicir, con respecto á lingua dos profesionais da tele, evidentemente, hai de todo. O que sí che podo dicir é que a maioría da xente que elabora información e que sae diante da cámara ten certo coidado e certo intención de ter un galego máis ou menos exemplar. Outra cosa é que o consiga, porque, é dicir, eu non decido quen fala na televisión, nin a persoa que fala moi ben, ao mellor ten opción a poder falar na televisión, non? Que quero que teñas eso un pouco en conta. E logo que, ás veces, o sea, cando falas de que o galego, o sea, fas esas críticas ao galego estándar, non sei moi ben a que te refires, porque o galego estándar é un pouco un construto, non? É dicir, ninguén, creo que en ningún sitio está escrito que a maneira de falar teña que estar condicionada pola norma. É dicir, ti tens que falar con corrección, ter un léxico adecuado, ter coñecer as regras fundamentais da gramática, da morfoloxía, pero evidentemente vas falar como che ensinaron a falar, é dicir, co acento da túa casa, ca entoación da túa casa e cos trazos, sobre todo orais, do teu galego, non? Entón, ás veces danos a sensación de que o que lle chamamos estándar é o galego cando se fala mal con pouca fonética galega, non? O sea, eu non sei, eu creo que estou falando estándar. Non sei se o meu galego che parece como o dos presentadores da televisión, non sei, non teño moita idea, pero Quero dicir que ás veces estamos equivocados e temos... Nós é que estamos sumidos en prexuizos por todos os lados. Prexuizos contra a nosa lingua tradicional porque está moi adulterada e porque non tivo cancha nunca e porque se riron de nós toda a vida. Prexuizos porque non nos creemos quen de conseguir normalizar unha lingua nunha sociedade. Creo que temos que ser tamén un poquiño conscientes diso e tal. A min paréceme estupendísimo que se faga crítica, eu fago toda a que podo. Que pasa? Que nas miñas mans, eu podo estar queixándome daqui a que acabe a xornada, pero seguramente non sirva máis que para desafogar eu, con todo. De todas formas, eu animo a todos os presentes, en concreto a ti, que pola tarde volvamos a poñer o tema na mesa, porque pola tarde, se vedes o programa, aquí sí que vai haber persoas que teñen xa unha responsabilidade máis institucional e, bueno, será interesante saber que opinan sobre estas cuestións, non? O que decías ti de autoconfianza, eu creo que acabas ti de apuntar luz tamén esa idea, que efectivamente creo que é un concepto novidoso, bastante novidoso neste debate e que me parece que é operativo e que haberá que recuperar. E as dúas palabras que quedan. Non me refería, non criticaba España, senón a pouca presenza dos rasgos dialectais. Claro. A maiores do estándar na TVG. Xa, pero quero dicir, ninguén impide que nun programa pois, como o de Touriñán, de feito falan moitas veces con Gea de Seseo, é dicir, ou que nunha entrevista dun magazine, a programación, a verdad que é bastante aburrida en todas as televisións públicas. Onde moitas veces non o vexo, con perdón, pero quero dicir, non o vexo. Si o 40 e pico % de programación son telexornais, Como non... Ese é o problema, que penso que nos telexornais é onde se cristaliza máis o tema este que ao que me refería da fonética e a prosodia. E realmente son estratégicos no senso normalizador, xustamente onde máis carencias atopo. Moncho. Son Ramón, compañeiro de Luz na Televisión de Galicia. Eu traballo de asesor lingüístico na área de dobraxe, en particular. Falaba de boa gana ao fío do que tú dices. Eu creo que, en xeral, o estándar está moi sobrevalorado. Sobrevalorado na televisión como consecuencia tamén de que está sobrevalorado noutros ámbitos do galego, non? Tamén, non si, non supoño. Quero dicir que, por exemplo, hai áreas nas que se percibe esa variedade dialectal, como é a fonética e a entoación, e non pasa nada. Eu podo falar cun dialecto con vocal trabada por nasal, coa metafonía que teño e tal, e non pasa nada. Falo estándar, en teoría, verdad? Sin embargo, á hora de explicitalo gramaticalmente e léxicamente, eu se digo seña, en vez de sexa, estou cometendo unha falta, ao mellor, tan grave como dicir sesa, en vez de sexa. Entón, poñer ao mesmo nivel este tipo de fallos é algo que eu creo que o estándar, non sei se é por problemas de que está mal explicitado ou porque hai unha condena excesiva. Eu non sei se, a ver, eu toda esta meditación, isto que estou dicindo, mediteino e cheguei a esta conclusión a través das dobraxes que levo visto desde hai moitos anos. E é que, en realidade, hai xente que empezou a traballar de novo, que viña virxe, e falaban, proxectaban ben. Pero despois acabaron falando estándar, dobraxe estándar. Estandarizáronse eles. Eu se me deixo levar, eu son de Meira, pero se me deixo levar aquí en Santiago, perdo o nós, perdo o seña, e acabo sendo non sei moi ben que. Non sei moi ben que. Acabamos sendo todos o mismo. Pois merda pa min. É verdade. É o estándar. Eu reconozo que son bastante belixerante co estándar, pero non me queda máis remedio no meu traballo de ser purista, porque se non ven no dicionario, que todos o reconocemos, non teño que condenar esa palabra. E ao mellor é unha palabra de uso común en Meira. Comprendemos? Entón, claro, eu non sei se é problema non só dos lingüistas, senón de o concepto de estandarizar as linguas. Dicir, someter son os prexuizos contra o propio estándar. Someter a estándar todo, é que todas as linguas están estandarizadas, é que nos temos que entender cando escribimos, escribir todos igual. Sí, vale, pero me caches en 10. Un periodista que pon o rostro nun telediario, inda que sexa unha lingua formal, ten dereito a dicir seña, ten dereito a... Se ten un son, se non ten un son como o gue, hoxe é difícil. Bueno, máis ou menos xa todos foron reprimindo a geada, pero se ten geada, ten que gear. Que vai facer? Faltaría máis. É como quen di eso todo. Entón, eu creo que desde ese punto de vista, insisto, volvo ao principio, que está sobrevalorado o... Pero está sobrevalorado con respecto a qué? Con respecto aos estándares do resto das linguas? Pois, desde o momento en que non respeta a todos os galegos que falan... Pero que lingua estándar respeta a todos os falantes dunha lingua? Ningún. Ningunha. A ver, pero na posta en escena non hai que condenalo. Pero vamos a ver, era o que me refería eu. É dicir, na lingua formal, a tendencia é que todos falemos igual para entendernos. É dicir, eu si estou aquí dando unha charla, empezo a meter os modismos todos da miña área dialectal, que, bueno, gustaríame que escoitarades o señor de Mazaricos que falaba aí, que ademais era un señor maior, con unha fonética moi marcada, con unha entoación moi propia, dicir que costa moitas veces entendelo. De feito, están subtitulando e marcando as palabras del. Dicir, se eu teño que estar nun palco dando un discurso para xente de moitos sitios distintos, o lóxico é que reduza as miñas diferenzas. O que non quere dicir que se eu saio ahora a comer con vosco, ou que se eu vou a unha tenda a comprar, non fale como falei toda a miña vida. É dicir, que a televisión vale que lle ten que dar cancha a todas as variedades. Era a miña conclusión, porque para iso hai un rexistro informal que permite iso. Que pasa? Que eu creo que nos estivemos confundindo e que toda a televisión se intentou emitir nun rexistro estándar, formal, máis que estándar formal. Non? Había unha última palabra. Sí. É que é un debate interesante, pero non... Moi interesante. Teremos que facer unha xornada sobre a necesidade... Unha cousa que eu esquecín de decir, porque como me trastabillei toda, eu creo que necesitamos a colaboración dos profesionais da dobraxe, dos actores, de directores, sobre todo a xente nova a través do ensino e da xente non tan nova, para elaborar o que queremos ser. Porque ás veces estamos sentados catro señores nun sitio facendo unha cousa e somos un pouco inconscientes con respecto a estes debates que son interesantísimos, porque un pode ter unha idea e tela totalmente equivocada e ao falar con outro darse conta de que... Claro, Luz, pero o problema é que eu creo que carecedes vos en concreto dos foros onde ter este contraste, porque si dende arriba non se crea o contexto onde debater e pactar e reflexionar, e isto ten que ser, porque eu vexo que o debate, é dicir, hoxe está xa nun nivel moi distinto a onde estaba hai 20 anos, por sorte, non? Por sorte. Entón, se non estamos permanentemente, efectivamente, facendo este exercicio dialéctico de revisar un pouco o idioma e de facer un pouco o debate como que está pasando coas leis, non? As leis teñen que recoller os avances sociais e demais. A lingua que se fala hoxe na CRTVG ten que ser a mesma que hai 20 anos, obviamente non, pero si dende, digamos, os responsables non se promove este debate, pois vos, evidentemente, a responsabilidade non pode ser vosa, non? Empecha esa última persoa, por favor. Que non sei. Sí, non sei se se me vai entender ben con isto, que non estou afeita. Eu pensaba intervir tamén sobre o tema da calidade ou, na miña opinión, da falta de calidade da lingua galega na TVG, nos espazos que eu coñezo, quero ser precisa, que son os telexornais e os informativos, basicamente. Non sei así noutros espazos, porque vexo que nos últimos anos eu sigo os informativos da TVG polo tema lingüístico, pola análise lingüística que me interesa facer deles, por de formación profesional ou de estudos, de filoloxía, non polo seu contido informativo, o seu enfoque informativo, que sexa, senón únicamente polo tema da lingua. Entón, son consciente de que nos últimos anos, desde hai bastantes anos, a calidade foi baixando moitísimo. Eu sei que, o mellor, cando hai nunhas xornadas como estas unha persoa, neste caso Luz Méndez, na mesa, pode parecer que vimos aquí todos darlle as queixas a ela ou como se ela tivese a culpa de todo. Non é iso o que pretendo, o que se pretende, senón que tamén tes que entender que nós, como xente de fora da TVG, de fora da corporación, non sabemos como se traballa ou non traballa, non sabemos como funcionan as cousas, quen ten responsabilidades, quen non as ten. Entón, moitas veces estamos facendo queixas que incluso duras, pero moitas veces son queixas que tamén son consultas ou dúbidas, porque non sabemos como se funciona. Por exemplo, a min paréceme tremendo o do Atlas Mundial Galego Online que comentabas antes, que xa non se pode consultar, querín entender por que non se pode consultar. O mellor que non sabe a causa, claro, pero unha causa ten que haber. Non creo que fose un fallo técnico, informático, non sei dende cando non se pode consultar. Descolgárono desde que cambiou o goberno. Dende que cambiou o goberno. Estaba feito co bipartito. Sí, a casos da vida, non? Dende que cambiou o goberno non se pode, entendo. Falta de, o que comentaba a profesora Loli, falta dun libro de estilo que se intentou facer, explicábasnos ti, non tiña nin idea, agradezo as explicacións, por que non se chegou a facer isto, por que non se chegou a facer outro, e que parece que todo o que ten que ver co tema da lingua, sexa na TVG, sexa onde sexa, nesta comunidade autónoma nosa, todo o que ten que ver co tema da lingua non importa ou pode quedar para último. Entón, un manual de estilo non se chegou a facer, un atlas que antes había xa non está, un non sei que non se chegou a facer, falta isto, falta o outro. A corporación é, corrixídeme se me equivoco, claro, é sostida con fondos públicos, con diñeiro público, é dicir, que poñemos todos os nosos petos, é dicir, temos dereito a queixarnos, temos dereito a exixir. Despois, están sacando leis de transparencia, bon goberno, eficacia, sostibilidade, non sei o que, os fondos públicos, pero cando se trata disto, esquécese todo iso. O diñeiro público, onde se mete e onde non se mete. Eses recursos se faltan porque faltan. A Lei de Normalización Lingüística non é do ano pasado, é do ano 83. A creación da TVG ou da RTVG non é do ano pasado, é dicir, é como a min ou máis vella, é dicir, non é en andamento. Parece que imos para atrás, moito para atrás, moito para atrás. Por iso quería suscribir plenamente o discurso da compañeira que está detrás de min cando fala do perigo desa autoconfianza ou autocomplacencia, porque nos pode impedir ver. É dicir, eu entendo que a maioría da xente que traballa... Sentiches que eu falara con autocomplacencia? Non digo ti persoalmente como profesional, senón como que, bueno, estamos mellor que hai, pareceume entender, non digo só na túa intervención, senón en foros deste tipo, moitas veces estamos mellor do que estábamos hai 30 anos, estamos... O mellor en conciencia por parte de moita xente de que hai que mellorar, de que hai que facer cousas, pode que sí. En calidade lingüística, para nada. Estamos indo nun devalo costa para baixo, a calidade do galego vaise perdendo, é dicir, cousas que antes nos telexornais non se vían, nos subtítulos que están escritos, porque hai cousas na tele que son o mellor incontrolables, entre aspas, non? Como explicaba antes a profesora Vilavedra, pois se Roberto Vilar empeza non sei que, claro, pero os telexornais que son tal vez, supoño eu, dende fora, o máis controlable, tanto a parte escrita, os subtítulos, como a lingua deses profesionais, eu vexo que cada vez vai a peor. A fonética, bueno, sete vogais brillan pola ausencia, o N velar tantas veces que xa vai deixando de existir, cousas mesmo a nivel sintáctico que antes non había, pronomes mal colocados que non se vían hai anos, agora cada vez máis. Aínda escoitaba o outro día, tomaba nota, que se agotaron as entradas para o partido do Barcelona ou do Madrid, non sei cal era, que non entendo de fútbol. Agotáronse as entradas, plantexáronse non sei que, plantexouse non sei canto, xa digo, a partides de, a pesares de, pronomes... Bueno, é que non teño aquí a lista, pero ás veces fago na casa, teño listas e listas. Entón, claro, non sei se é falta de medios, de que sodes poucos lingüistas e que no día a día facedes lo que podedes, contra vento e marea, e vaise facendo o que se vai podendo, se é falta de recursos humanos. A min gustaríame escoitar unha fonética como o compañeiro que acaba de intervir, que di que é lingüista, que traballa contigo, xente como esta, ou dicir, unha fonética como esta é a que teríamos que escoitar nos telexornais. Porque non a miña, eu non me considero para nada un modelo de boa fonética, para nada. Eu son neofalante dende 15 anos, 16 anos, unha cousa así. Pero eso que ten que ver, é dicir, Da igual o tempo que leves falando si falas ben. Se falas ben, bueno, non sei se falo ben. No, vamos, que eu creo que tes unha fonética perfecta, non está marcada dialectalmente como a de Moncho. E que fíxate que esa frase que acabas de dicir está en abertísima contradición contra as queixas que aquí se estaban a formular do estándar como un corsé que se nos impón. Bueno, cada unha resolve como pode, ten a súa propia biografía e fai a viaxe lingüística vital que fai, non? Entón, efectivamente. Ben, eu, se me disculpades, sinto ser pesada, pero que senón despois non empezamos pola tarde a tempo e a xente que ven pola tarde, que hai xente que ven de fora de Santiago, coa comida aquí, protéstanos moito por non sermos puntuais. Xa vedes que, entón, como pola tarde teremos ocasión que volvan, por favor, a sair estes temas, que haberá novas persoas na mesa para dar o seu punto de vista. Moitas grazas. Bueno.